ler uns anaquiños de abril, a miña primeira novela publicada en galego. Tempos de amores. O mar choupaba en pleno exercicio de rituais atávicos, as ondas estrelábanse contra as rochas, desafiándoas, deixándolles claro quen era o máis poderoso. Fundíanse unhas cas outras nunha aperta fugaz, nun tocarse, nun compartir quen sabe que confidencias. Ala, choquese cinco, amiga, volvémonos ver, volvémonos amar, quen sabe? Quen podería explicar de onde, de que lugar recóndito agromaba aquel encantamento, aquel gurgullar perpetuo de potencia sempre distinta? Os seus ollos non se cansaban de adiviñar a cor do ceo a cada paso, os tons, as degradacións. De poder nomear tanta beleza non tería sentido facelo. Alí estaba ela, prodigándose en continuo voo. Parecía imposível de superar ese segundo que sucumbía á fermosura do sucesivo. A irrealidade daquela paisaxe penetrando confiada na fin do mundo. Quizáis por iso a imaginación desbordante. Seguramente. Onde iría parar a beleza perdida, a que non se viu, a que non se viviu, o porqué da súa vida naquel sitio, o fin de todo, que igual que o principio, a batalla contra os elementos, os incontáveis naufraxios. Esa mañá camiñara até cansar, doían as pernas, os artellos, os anos non pasaban en balde, ou se o facían. Fuxía de esa conversación, nin era quen de entender o que lle estaba a suceder. Unhas ganas enormes de fundirse no afecto doce e mol de Beatriz e a fantasmas acosándoa, insistindo na súa inutilidade como a ser continente, capaz de crear vínculos sólidos. No pasado, nese pasado que regresaba con contracturas musculares e hemicranias teimudas, ela foi unha especie de kamikaze afectivo, unha muller cochebomba, unha individua cinguida a un cinto de explosivos, buscando explicacións, chorando perdas, desculpándose por esa diferencia do rabaño da cal non tiña ningunha responsabilidade, pero que tanto a condicionaba. Unha culpa irracional, cada tempo perdido, sentíndose sen dereito a amar, nin ser amada. Tanta culpa, mamá, tanto odio, por que non me deixaches morrer como a todos eles? Quen se podía sustraer a esa sensación casi indescriptível que producía o medo e a idea de xustiza, o medo e a ausencia xeracional convocada por sucesos afastados e por sufrimientos próximos de transformar en esa sociedade fétida? Quen podía non tentalo, non sumar, non se comprometer aínda que ese compromiso lle custase a vida? O presente era de loita, de exixencia, de terror, o futuro de esperanza pertencíalles, non só a eles e a elas, a quen o daba todo por ese cambio. Facíano polos demais, e de aí o seu valor. Facíano coa xenerosidade absoluta, considerando a alternativa de non chegar a gozalo. Facíano para sentir que as súas vidas tiñan sentido, eran vidas vividas, verdadeiras. Quedar fora desa transformación social parida con tanta dor era impensável. A realidade era injusta, sempre fora, asfixiábaos. Quen se podía recluir, non pasar a acción, non aceptar que esas mudanzas eran urxentes, necesarias e até factíveis se fosen capaces de levaren o esforzo a enésima potencia? Sei que a sociedade non era en extremo violenta, non era cruel, explotadora, desapiadada para a maioría, criminal cos máis vulneráveis, co pobo. Como destruir unha orde violenta se non era opoñendo máis violencia? Esta vez unha violencia legitimada pola desventura ancestral da clase obreira que provocaban as oligarquías opresoras. Ningún réxime foi removido do poder con panos mordos. Os exemplos estaban á vista. Cuba triunfou, Chile fracasara. Non quedaba outra que tentalo de ese modo. Quero dibuixar tamén como eles, entendes? Por iso practico máis que podo todo o tempo. Teño un cartafol cheo de manciñas e pez de abre, mostrocho. E así pasaban a hora do recreo analizando os seus progresos. É fantástica, melloras minuto a minuto. Ninguén manexa a figura humana como a ti. Pensás que non dibuixas tan ben como eses 4 pibes que admiras tanto? Por iso te esforzas. Hai un século que os papaches, nena, os hichos teñen moita técnica. Man, están afeitos a dibuixar, aínda que ti,
ademais, tes alma. Non sei como explicarcho, os teus dibuxos están vivos, pódense tocar, recenden, vache pasar por riba cun aplanador. Entón, Lili baixaba a mirada, ninguén lle daba a forza que a rusa era capaz de lle transmitir cunhas poucas palabras, cuns poucos xestos aprobatorios. Oxalá Alberto entendese o vital que era para ela esa aprendizaxe, adquirir as ferramentas necesarias, poder expresarse, contar aquilo do que era mellor non falar, o innomeável, documentar cada cambio por pequeniño que fose no medrar da súa filla. Oxalá compartisen a felicidade salvaxe de aprender a crear, de que as liñas comezasen a modo a obedeceren a man, de poder explicar o universo nun papel de estraza. Tesme aburrido co teus dibuxiños, dixolle unha tarde na que enrabechado lle deu por romper un caderno enteiro de bosquexos de Lili. Pernas, brazos, cabezas segmentadas en anacos aleatorios espallados polo chan. O mundo féndese e ti fabricas caralladas nun papel. Cando vas madurar, pendeja? Ojalá Alberto lle gustase debuxar. Imos leer uns anaquiños de xoguetes para nenos cegos. Xan era cego de nacemento, coa imposibilidade absoluta de que os mundos que conviven neste entrasen, de algún xeito, na súa extraordinaria cabeza. Eu era os seus ollos e o seu sadorí sinalándolle os puntos máxicos dos que rapinar tesouros escuros. Onde non chegaba a súa vista morta, erixíase como un dron todopoderoso seu espírito ao mando dunha imaginación sen límites, un bono tripulado inalcanzável. El era, non sei se dicir somos, son, o meu faro de Alexandría. O principio, sei que houve un principio porque lembro a Xan dende antes, case de ter recordos, sentín pena por el, pola súa incapacidade para saber como era aquel caos, o que chamábamos mundo. Unha vasta e necesaria conmiseración propia do idiota que eu era por un individuo que, en todo, foi sempre máis, mellor, máis fermoso que calquera dos membros da manda. Alguén así xamais merece ser ofendido co débil sentimento da mágoa. Se pensaba en Xan, xamais o vía cego. A súa imaxe era suplida na miña cabeza, a anos luz da súa, por un rostro de perfectas faccións que nunca tivo a oportunidade de ver. E eses ollos tan inquietantes, enormes, dun azul agrisado que lembraba a auga mariña, uns ollos expertos, vivos. Como sospeitalos sen luz? Entón, xurdiu Xan. Cando a miña vida consistía só en deixar que os poucos centímetros que medraba fixesen aínda máis ridículos os meus curtos pantalóns de liño luído. Cando non agardaba ren porque aprendera a prescindir dos milagres. Apareceu como un feixe de luz, como a fantasía de algo novo que, cando menos, non ia ser peor que aqueles anos monocromáticos. A esperanza resistindo teimuda a pesar de min mesmo. Polo tanto, cando esa saída cara ao descoñecido se volveu inevitável, vestíronme as miñas mellores galas para estar á altura das circunstancias. Puxéronme os pantalóns da primeira comunión, 1,5 centímetros por riba dos nocellos, un xersei de cuarta man que miña nai coidaba como santo gral, os zapatos acordados que esmagaban o meu dedo gordo contra a punteira raída desprazando as ocas de diario, e unha camisiña azul chea de remendos ben feitos que o xersei ocultaba con decoro. Até semellaba a un neno ben, co corte a cunca, peitado pola miña nai, cara atrás para domear os arreminados remoiños. Horas permanecera pobre co ferro de pasar sobre aquela indumentaria vulgar que insistíamos en facer distinguida.